Crece a familia de xatas no centro de recría Gayoso Castro da Deputación, o primeiro público de España. Desde que abriu as súas portas hai 9 meses, cada vez son máis os gandeiros que apostan pola recría dos seus animais nestas instalacións. Si, a día de hoxe temos 680 becerras de, creo que 47 gandeirías na provincia de Lugo. As xatas de Miguel foron das primeiras en recibir estes coidados especiais. Antes facía toda a recría na casa e agora trae ao centro o 100% dos animais nacidos. Temos, creo que 14 animales aquí. Si, empezamos, bueno, un dos primeiros está casi na última nave, creo que xa está para examinar, creo que para dentro de 2 meses ou así. Temos unha nave para onde temos as novillas, unha nave alquilada, pero tiñámola a tope. Decidimos traer un lote delas para aquí. Eles son algúns dos 30 gandeiros e gandeiras que participaron na última xornada de portas abertas que organiza a Deputación. O máximo mandatario provincial acompañounos para comprobar o bo ritmo o que se traballa neste pioneiro centro. Xa se están cubrindo, inseminando as primeiras novillas, que dentro de 7 e 8 meses xa voltarán ás explotacións para parir e para producir leite, e iso é unha alegría para este goberno da Diputación. Con estas visitas, os profesionais coñecen as instalacións, o proceso de recría e a situación dos seus animais. As primeiras sensacións... Moi ben, inmellorable. Sí, becerras moi ben criadas, becerras moi ben feitas, son uns bons crecimientos, lotes moi homogéneos, moi ben. A experiencia de momento moi ben. É a primeira vez que veño aquí. Estuvo xa varias veces portas abertas e non tuve a oportunidade. Vexo ben porque, vamos, é perfecto. O sea, vexo é impresionante. Os animais entran aquí con 15 días de vida, pasan un rigoroso proceso de control sanitario e tras a corentena están nestes boxes individuais durante 2 meses na súa etapa de lactancia. Deste xeito alcánzanse exemplares cun alto valor productivo e xenético a un prezo competitivo, 2,39 € o día. Facer a recría na casa require moita man de obra e inversión. Estás aforrando a alimentación propia, estás aforrando a mão de obra e unhas instalacións que moita xente non ten que facelo de calquer maneira, o cal conleva que xa non tampouco logres os obxectivos e os rendementos que se pode lograr aquí con este sistema. Un sistema máis económico, seguro e cómodo. Eso dache unha tranquilidade. E aparte, o tema do manexo que se fai aquí, que sabes que é moi estricto, moi controlado, e, bueno, supónse, cando chegan os primeiros animais xa outra vez a incorporarse á explotación, que van a chegar unhas condicións óptimas á hora do parto. Sí, quita traballo, quita instalacións, podes dedicarte máis ás instalacións que teas aproveitalas se podes a vacas de leite, a ordeñar unhas 5 ou 6 vacas máis, no meu caso. Se non tes instalacións nin comida, isto está moi ben. Nós porque temos moito alquilado, pero se algún día non lo quitan ou decidimos deixalo, pois é unha opción, é unha boa opción. Tras coñecer o centro, María Ester teno claro. Empezaremos a mandar, pois as primeiras virán para a semana que ven, o martes. Empezaremos a... He visto que, bueno, as teñen ben cuidadas e así, que nos gustou isto, pois máis contentos aínda. E é que os máis veteranos como Venancio, agora xubilado, sabe que contar con estas instalacións na provincia é todo un privilexio. Estou encantado de ver toda esta explotación agraria, porque non o hai en todos os sitios, non o hai en todas as provincias, en España habrá en poucos sitios, e, bueno, vou moi satisfeito de este ganadería que hai aquí. É unha axuda para os novos que comezan no vacún de leite, como é o caso de Pablo. Recría no centro 12 dos animais que ten na explotación, que abriu hai tan só 8 meses. É unha inversión que fixo a Diputación moi boa, que, bueno, o sector lácteo vai nos axudar sin duda muchísimo, e isto, a previsión me imagino que será que se encha en pouco tempo. A previsión é que estas instalacións enchanse en pouco tempo. Este ritmo, pois, en ano e medio por aí, estará prácticamente cheo isto e, bueno, a verdade é que é unha satisfacción, non? Decir, poder abrir un centro de recría como este para un goberno e, neste caso, no meu, personalmente, é unha cousa que puxo moito empeño para sacarlo para diante porque me parecía que era necesario e que ten futuro. Polo momento, o centro produciu un aforro directo ao sector de case 300.000 €. Os gandeiros interesados en recriar na granxa, tendo preferencias da provincia de Lugo, poden solicitar máis información no teléfono e páxinas web que están a ver na pantalla.